Se estoume dirixindo a ti é porque hai algo que me ten absorto ultimamente. Non teño claro por que sucede, pero as miñas noites están a durar semanas. Fago a miña rutina diaria, volvo a casa e vou a dormir. Pero é cando pecho os ollos, cando vexo o fondo do río no que tantos recordos teño almacenados da miña infancia. E sen pensalo dúas veces, fúndome con el, quedando todo reducido a negro. Cando o primeiro rayo de sol topa comigo, esperto nese lugar que nunca sé dicir onde se atopa, e que sempre me supón un completo misterio no cal sumérxeme por completo, buscando nel todo o que se poda buscar e abraiándome coas súas maravillas. Todo o que vexo é novo, pero familiar. Familiar como pode ser un paseo polo bosque, ou como é para min seguir o caudal do río Xuvia nun día non que sexa a única persoa recorrendo o lugar. É novo como é viaxar e descubrir mundo, ou abrir un regalo que levas moito tempo esperando de alguén a quen queres moito. Finalmente, o que termino atopándome é a magnitude do mundo que se estende ante os meus ollos. Non hai ninguén en quilómetros a redonda, e con todo o que teño para ver, decátome de que incluso eu mesmo non son nada nesa inmensidade. Inmensidade que termina envolvéndome, non dunha forma agobiante, pero sí que me fai decatar da abrumadora soledade e silencio enfatizado polo sonido do aire e o ruido dos meus pasos. Entón, é cando decido que xa bastou para min. Termino chegando a ese rincón, no que podo por fin descansar de verdade. Non como cando cerro os ollos na miña cama, non me resguardo nunha comodidade calurosa que te pode aportar unha sábaa quente ou unha estufa de leña. Simplemente reposo nunha comodidade na que, por moi tranquilo que este, teño frío. Tras poder pechar os ollos, é cando esperto.